E de que clase é a carne? É unha carne de vacas que están casi sempre pastando fora, que comen alimentación natural e que non comen apenas pienso, non tiñas a base de erva, é forraxes. A carne é unha carne tenra, é máis ben duriña, explícame un poquinho así como... É unha carne tenra que ten un sabor de algo fuerte, sabe distinta normalmente á carne de cebadeiro, unha carne algo máis oscuriña, un sabor distinto, é moi distinta á carne que se come normalmente nas carnicerías. Por exemplo, a túa carne se pode preparar en algún plato especial ou pode servir para calquer cousa? Penso que vale para calquera cousa, é unha carne máis ou menos como a outra carne natural que con pouco pienso a base de leite e erva, forraxe. E se eu, calquer persoa, estuvera interesado en comprar túa carne, como faz? Vendes por cuartos, por previo encargo? Por previo encargo, normalmente, cando xunto 4 persoas, repartes un cuarto para cada unha do becerro. Matase nun matadeiro, partese nunha carnicería e levarían así. Perfecto. Mais ou menos, canto tempo teñen que avisarte para que ti poidas ter disponible esa carne? Aproximadamente mes a mes. De mes a mes? De mes a mes. Un mes con mes de antelación, dou xunto 4 persoas tranquilamente para partir o becerro. Para partir o becerro. Ben. Non sei se me queres dicir algunha outra cousa, así... Non, que proben a carne, despois sabrán se yo sabo ou non. Exacto. É o único que lles podo dicir. Normalmente teño bastantes clientes xa que me levan a carne así. Estou vendendo casi 50% da produción así a particulares. Estupendo.